Moito ollo cas segundas formas do artigo. En galego temos os artigos o, a, os e as, pero tamén unha segunda forma, lo, la, los e las. É importante que coñezas esta segunda forma porque é obrigatoria na fala, na lectura, aínda que non na escrita. De feito, a tendencia actual é non escribir a segunda forma, pero iso non te libre de ter que lela. A segunda forma vai con verbos terminados en R ou en S. Por exemplo, vou ver a película. É o amor da miña vida. E tamén tra os pronomes nos, vos e lles. Comprouno o coche. Díxenvos a verdade. Contoulle a historia. Con nós e vos cando vai un número despois. Nós os dous xa fomos alá. E ademais con ambos, entrambos, todos, tras e ca conxunción e máis. Pero aí non tes que escribir guión. Fago exercicio tralo almorzo. Dúchome todos os días. Viñeron María e Maila prima. Só é obrigatorio escribir a segunda forma co famoso adverbio u. Ulo gato. E ca preposición por. Polo río abaixo vai unha troita de pé. Dígocho eu.